Con esta ovación no 1000, recollía en Lugo o trofeo do 40 Rally San Froilán o xa campeón galego Víctor Senra. O piloto de Dumbría conseguiu facer doblete sobre o asfalto lucense e alzouse co título galego a falta dunha proba para sentenciar a tempada. Moi contentos nós, todo o equipo, e nada, a disfrutarlo. Por detrás quedou o equipo do lucense Adrián Díaz. Non puideron revalidar o título en casa. Un pinchazo en carreira retrasou os lucenses, deixándolles sen posibilidades. Os treitos moi complicados, con moitos charcos moi sucios. Era imposible recortar a diferencia que tiñamos, entón intentamos aí seguir como ritmo e aguantar a posición, que ao final foi o que podíamos conseguir. A climatoloxía adversa e a dureza da proba complicou as cousas en carreira. Tuvemos un trombo nun tramo, a noite se nos empañou o cristal, moi complicados, e do resto pois un rally máis, complicado eso sí, e nada, moi ben. Pero a chuvia e o frío non impediu que dúcias de seguidores sacaran o paraugas e o abrigo para seguir a proba a pé de pista e pasarse polo parque pechado para ver de preto os coches dos máis de 100 pilotos participantes. Estamos moi contentos. En xeral, a xente pasou no ben, non tuvimos ningún problema en canto pois o que é o transcurrir da proba. Os cambios no traxecto e a cerimonia de saída desde a Praza Mayor tamén gustaron. Permite que outro tipo de xente se acerque a un evento do rally, non? Os nenos pequenos, que os motores se escoiten por toda a ciudad, polo centro. E é que esta cita co motor, que pasou polos concellos de Friol, Meira, Pol e Outeiro de Rei, co patrocinio principal do concello e a deputación, supón unha gran promoción para a cidade e toda a provincia. Un éxito rotundo, felicitar os organizadores, desexar que todos os afeccionados podían disfrutar de un deporte, a pesar desta inclemencia do tempo, disfrutar deste nivel deportivo, deste nivel, e van emplazalos a todos a que o vindeiro ano estaremos aquí para celebrar o 41 edición do Rally San Froilán. Antes, poderemos ver a moitos deles de novo na última proba do calendario galego o vindeiro 17 de novembro, no 10º Rally Comarca da Ulloa.